Xa é oficial, a avenida Raíña Vitoria de Pontevedra quedará pechada ao tráfico de xeito definitivo. Este mediodía o alcalde asinaba o bando que formaliza esta decisión, que asegurou dá un paso máis no modelo Pontevedra. O motivo principal do corte definitivo de Raíña Vitoria é cortar tráficos de paso que había na cidade e que estaban aí, pois, de alguma maneira, distorsionando o noso modelo de cidade. Agora a intención do goberno local é dotar este treito da avenida de plataforma única, algo que se fará o máis rapidamente posible, sen esquecer, aseguran, o proxecto do skatepark. Decir que temos xa elaborado un proxectiño para facer plataforma única na zona e que, obviamente, aí se van celebrar tamén, como sempre, as festas da Peregrina, e que as instalacións que se poñan aí van a ser provisionais no sentido de que se quitarán, se poñerán para facer algunha práctica deportiva que ten que ver cos skaters. Ademais, tomaránse medidas para paliar o incremento de máis dun 500% do tráfico que o peche provocou na rúa Palamios. Así mudaránse o sentido de circulación das rúas Ribeira dos Gafos e Ribeira dos Peiraos, a que hoxe de entrada pasará a ser de saída e viceversa. Que o tráfico ahora mesmo entra directamente dende a rotonda de obras do Porto en Palamios e con esta proposta tería que ir a rotonda de Manuel del Palacio e volver para atrás para entrar en Palamios. Para os veciños de Palamios son 150 metros máis de circulación e a cambio gañan en moita calidade de vida e a cidade, pois, pensamos que lles debe unha medida deste tipo. Fernández Lores tamén contestou os que se opoñen a esta medida. Hoxe mesmo celebrouse unha manifestación en contra do peche convocada pola plataforma Por Pontevedra. Para eles, a sinatura do bando é un insulto a moitos cidadáns. Houve unha oposición probablemente máis grande que esta cando cortamos Michelena. E houve a mesma oposición pola mesma xente e cos mesmos recursos judiciais que agora. Pois, isto é modelo. O alcalde asegurou que con esta medida Pontevedra avanza para asumir as obrigas que chegarán dende Europa no 2023, coa creación das zonas de baixas emisións. Entendemos que estas medidas que se toman son as axeitadas e entendemos que cumple co modelo de cidade que desde o inicio daquela, fai moitos anos xa, a Federación de Veciños Castelao apoiou contra vento a marea naquel momento, que ao final, digamos, o tempo pasado nos deu a razón, e entendemos que isto forma parte do mesmo modelo, non? Entendemos que sí que é unha zona que hai que gañar. Pensando nos veciños de Pontevedra, nos entendemos que esta medida é suficiente e é boa para todos os pontevedreses.